Si hai un dos temas serios a tratar sempre é o da economía. Pois Edicións Labio Vento acaba de sacar unha introducción á economía en banda deseñada. Neste primeiro volume trata da microeconomía. E a verdade é que falar dun tema, bueno, hai un o catedrático de economía de Harvard di que aprender economía debería ser divertido, pero normalmente as cousas non suelen ser así. Entón, aquí, os autores, Grady Klein e Johan Baumann, o que nos ensinan é eso, a facer un percorrido por esa materia que, o mellor, para uns nos resulta moito máis farragosa que para outros, pero que sexamos capaces de entender conceptos básicos e aprendelos dun xeito ameno e divertido.